A Confraría de Ribeira pecha a maioría dos bancos marisqueiros da Meixa. O patrón maior afirma que son tempos complicados para o marisqueo. A ría de Arousa non está a pasar por un bo momento en canto á produción de diferentes especies e Ribeira non é unha excepción. O patrón maior informou de que se procedeu ao peche de gran parte dos bancos marisqueiros de Ameixa debido á falta do bivalvo e agardan que coa rexeración dos mesmos mellore a produción. O tema da Ameixa, ora, a maioría dos bancos só os temos, o do que é a Ameixa babosa só os temos cerrados. Vamos a empezar agora xa a labrar o terreno e sembrar un pouco e intentar, polo menos, recuperar o que o ano pasado non dou resultado nin o ano anterior. Botamos moitísima semilla, moito de todo canto é, pero non solamente na nosa cofradía, senón en todo que é a nivel de todo Galicia, non solamente na ría da Arousa, nin na ría de Muros, senón que foi un fallo por todo. Vemos que non solamente é cousa das aguas, ou que son polas temperaturas ou o cambio climático, algo que ten que afectar, pero en estes momentos o que é a produción do bivaldo da Ameixa está nuns límites moi baixos. Ademais, a esta situación hai que engadirlle que se está a producir unha baixada considerable nos prezos do mercado. Está moi mal, está tanto no libre marisqueo como nas concesións, claro, o malo que temos agora que non sendo ao pasar estas fechas, que é o que pasa todos os anos, que é a baixada de precio en picado, non? Por encima de non ter nada, ainda por encima baixar tanto precio, pois xa non cubre case, non vale a pena ir a... É mellor cerrar os bancos, regeneralos e deixalos para o ano que ven. Froito de todo isto, son moi poucos os traballadores os que acuden á Ameixa e prefiren apostar por outras especies. Pouquiña xente, xa a raíz de que acabou diciembre, xa a maior de xente marchou para o pulpo, marchou para os aparellos, para a centola, para o palangre, marchou para outras artes, non? Vese porque o pouco que toman non lle vale e non lle cubren gastos. O patrón maior de Ribeira considera que a principal causa desta situación é o cambio climático, así como poden influir outros factores. Home, todo lle afectará un pouquiño, pero para nós o que estamos mirando cos científicos, con todos, que podía ser que nunha cofradía ou nunha ría non houbera, e en outro houber, pero ao ser por todos os lados igual, nós queremos que está afectando moitísimo o que é o cambio climático, non? O que é o cambio climático, esas grados de temperatura que está vendo na agua, non se reproduce ben hasta que o marisco se adapte a esas temperaturas e volva a ser como antes, todo vai influir. Despois están habendo tamén moitos parásitos, como está habendo pasando na parte de norte, na parte de Ferrol, que a Ameixa babosa está atacando Parkinson e de marras, que lle ataca o órgano reproductor e o reproductor se morre, non? Hai moitas cousas que moitas nós non sabemos, pero que sí que están influindo, non solamente o mal estado das aguas, de contaminación, de sobreexplotación, moito iso non é, porque nós aquí en Ribeira normalmente estamos traballando. Antes traballábamos 5 ou 6 meses a babosa, traballamos un mes malamente ou un mes e medio.